un ano máis vamos a cerrar a campaña de Eu tamén como fresas de Huelva aquí na Plaza do Obradoiro, unha campaña que se veu desenrolando por todas as comunidades autónomas cos compañeiros de Huelva, con produtores de Huelva, e o facemos a máis nun momento especialmente significativo. Significativo porque a Unión Europea está cerrando acuerdos con distintos países, con Mercosur, con Australia, con Estados Unidos, e o que vimos a poñer de manifesto no sector produtor é que necesitamos máis que nunca a complicidade do consumidor. E a complicidade consiste simplemente en que a hora de elixir o produto que compra aposte por consumir produtos de orixe en España, produtos nosos.